Por suposto que somos vítimas. Vítimas da crueldade. Sois o partido que de forma sistemática atentou contra as liberdades das persoas. Sois o partido que aprobou a lei Mordaza. Sois o partido que non quería que as persoas homosexuais se pudieran casar. Mira tú se atacar esa liberdade das persoas. Sois o partido que votou no Congreso das Deputadas e dos Deputados que 5.118 persoas de Pontareas non vesen as súas pensións subidas. Sodes vos. Nos intentamos destruir todo o que vos facedes porque é dañino para a clase traballadora. Para as pensionistas, para os pensionistas, para as persoas que ven que non poden pagar o alugueiro e que vos chamades ocupas. Ese é contra o que loitamos. Por suposto que somos vítimas dun sistema social asqueroso, dun sistema social neoliberal, capitalista, que coloca os beneficios das élites por riba de que a xente teña casa. Por suposto que somos vítimas cando nos asasinan en Gaza. Por suposto que somos vítimas cando nos teñen enterradas nas cunetas e non queren recordar a nosa memoria. Por suposto que somos vítimas cando o sistema patriarcal asasina a tantas e tantas compañeiras. Por suposto que somos vítimas cando os xuíces fan os interrogatorios que fan en un xuizo por agresión sexual. Por suposto que somos vítimas. Somos vítimas do voso sistema asqueroso. E contra eso seguiremos loitando. Esa é a diferencia entre vos e nós. Leccións de democracia e leccións de política a esta organización política de fascistas, cero.